A luz que agora entra polo ancho ventanal deste apartamento e que se emborca sobre a miña mesa de traballo, traime unha sensación de paz e de benestar case que inconcebibles nestes tempos de barbarie. E aínda que fose lícito aguantar esta placidez, sabendo que están en chamas os centros vitais da civilización, eu daría o caudal luminoso deste ancho ventanal por un pequeno vidro embafado de choiva galega. Teño morriño. Pero a miña dor non é, unha especie de remordimento, porque nunca lle furtei a miña terra, nin os meus pensamentos, nin o meu traballo. Por iso quero retornar a Galiza, mais non para morrer, senón para vivir. Eu non penso na morte, nin creo que me ande rondando, porque apenas acabo de entrar na primavera da vellez, que é cando un comeza a saber o que di. E non me sosteñen os recordos, senón as esperanzas, porque creo no retorno á miña terra, que será un retorno á vida e, por ende, á loita. E se a vida se me acabase no desterro, sen poder devolverlle o meu corpo á terra como emprestou, aínda había de ser para Galiza o meu derradeiro alento.